Ola, eu son Antía e hoxe vou recitar un poema de Rosalía de Castro do libro Follas Novas chamado Negra Sombra e da sección do íntimo. Imos a elo. Cando penso que te fuches, negra sombra que me encalzas, en mentina lembranza, nas escuras, nas fondas, a modo de lareira que nunca se apaga. Deixade que o vento asople, que a noite me cubra, que a vida me leve por onde ela queira. Sempre estarás conmigo, como a sombra que non se aparta, como o eco que non se cala, como a dor que non se esquece. Que por que escollín este texto? Imos velo. O rexurdimento é o período de recuperación da nosa lingua e a nosa identidade. Negra Sombra non é só un poema, é un emblema da literatura galega. O poema encapsula a perfección, o saudoísmo e a introspección que caracterizaron a obra de Rosalía. Moitos ven nela a morte, pero eu penso que é a nosa propia identidade. É ese eco do pasado que nos acompaña sempre. Porén, este poema nos ensina que a nosa dor e os nosos recordos son os que nos fan humanos. En vez de tratar de fuxir da nosa sombra, debemos aceptala, xa que é unha fundamental parte de nós. O que máis me gusta deste poema é a súa honestidade brutal. Non intenta adornar a tristeza. Aceptar que non temos o control total sobre o que sentimos non nos fai débiles, fainos máis fortes. Aínda que foi escrito no século XIX, a sensación do eco que non se cala a sentimos todos ou algunha vez na nosa vida. É unha obra que, a pesar do tempo, segue sendo rabiosamente actual. Moitos poden pensar que este poema é só un lamento, pero eu encontro un exercicio de autoconciencia. Escollino porque, persoalmente, encontro moito consolo nos seus versos. Nun mundo no que parece que todo ten que ser felicidade, Negra Sombra lémbranos que a nosa identidade tamén está formada por a nosa dor e a todo iso que nos persigue. Ao recitalo non sinto que este lendo unha autora morta, senón que lle estou dando voz a unha emoción que tamén me pertence a min. É precisamente esa capacidade de Rosalía de conectar co íntimo, co universal, o que esta sexa unha das pezas máis importantes do rexurdimento. E ata aquí a miña reflexión sobre o poema. Ata loguiño!